A segunda moción é unha presentada polo Partido Socialista relacionado con a senda peonil do río Maceiras. Ten a palabra o señor Reguera. Gracias, señor alcalde. Boas noites. Esta moción que imos debater agora, pois, podía ser considerarla como extemporánea, non? Porque foi presentada o 19 de febreiro de 2016. O 19 de febreiro de 2016. Bueno, tivemos oportunidades de quitala, pero realmente chegamos a de hoxe e vemos a necesidade de mantela de novo. E tamén debatila porque esta realmente, a data en onde foi presentada, pois dinos que a falta de respeto do grupo de goberno coa oposición, porque tuvemos tempo e tempo de debatir e non hai ganas por parte da alcaldía e por parte do seu alcalde de convocar un pleno extraordinario a unhas horas prudentes para debatir pois as 12 mocións que temos hoxe aquí acumuladas dende fai tempo. Por lo tanto, estes son os dous motivos. Primeiro, porque si realmente esta moción ven a conto, está aí a hora de interese, e segundo, porque sirva de exemplo de unha moción que foi presentada o 12 de febreiro do 16 e que realmente estamos a debater agora mesmo. Pois esta moción dice que fala da senda peonil do río Maceiras, no que se invertiron 178.000 euros a través da Xunta de Galicia e da Deputación de Pontevedra, unha senda peonil que recordo daquela que presentou este proxecto o señor alcalde Javier Vaz e o Concello de Medio Ambiente Miguel Ángel Álvarez, e donde decían que sería unha obra respetuosa coa diversidade, e máis así, tal cual, coa diversidade, polo que se empregarían materiais acordes para a súa integración no medio. Claro, despois daquelas inundacións de febreiro dese mesmo ano, miramos que por debaixo do Xabre pois había todo menos material respetuoso coa diversidade, non? Debaixo había formigón, debaixo dese Xabre había aglomerado, que creemos que non son propios para a recuperación medioambiental dos ríos como o do Maceiras. E daquela solicitamos, e de agora volvemos a solicitar, a inmediata retirada da capa base que contén restos de formigón e aglomerado, non nos dous últimos, porque no penúltimo, se vamos de aquí hacia lá, foi retirado, senón no último tramo do paseo peonil do río de Maceiras. E por último, bueno, pois dicir que a recuperación do paseo peonil se faga certamente con materiais que non alteren a biodiversidade. Moitas gracias. Señora Quintáns, ten a palabra. Estamos a favor con todo o tocante a este tema e claramente abogamos porque se respete a biodiversidade. Moitas gracias. Señor González, ten a palabra. Bueno, aínda que sí que pode resultar extemporánea esta moción, estamos no inverno outra vez, e pode volver a suceder o mesmo exactamente que hai casi un ano. Porque, bueno, parte dese paseo, desa senda, pois se fixo sobre o leito do río e aí hai un tapón. E iso vai a seguir manténdose e xa veremos nos vindeiros anos que o que vai a suceder, non? En todo caso, nós sí que queríamos recordar de onde xurde de alguna maneira este proxecto de senda peonil, que vai a chegar ata o val do Maceiras, ata a zoa na que se construiu o viaducto do AVE. Isto é parte dun proxecto que no seu momento o Bloque Nacionalista Galego elaborou para recuperación medioambiental do val do Maceiras. E isto era unha parte máis, esta senda peonil para a recuperación desa zona. O goberno do Partido Popular pois non lle interesou apostar por esa recuperación medioambiental que para nós era moi importante e, bueno, de alguna maneira, pois, forzado, forzado a que a xente, os veciños e veciñas de Redondela queren descubrir e queren transitar por aqueles espacios que durante décadas foron de alguna maneira ocultados, pois recuperou parte deste proxecto e a cachiños
ano a ano, pois foi facendo parte desta senda, non? Incluso se chegou a plantexar como unha alternativa peonil á Estrada Nacional 555. En algún momento se plantexou esa cuestión. O que pasa que o que denuncia a moción a nos non nos sorprende. É acorde co que o Partido Popular suele facer. O uso de xabre, piche, cachos de obra, ladrillo, cemento, todo eso é o que está facendo o Partido Popular en todos os lados. O que pasa que estos quedaron ao descoberto. Os aterros que se están levando a cabo en Mañó, colindantes ao cemiterio de Mañó, incumplen totalmente a normativa medioambiental que hai aquí, na China, en Ecuador e donde faga falta, porque aí hai de todo. Hai xabre, hai piche, hai tuberías, hai restos de poda, que non é o máis agresivo, hai aterros, hai azulexos, hai de todo, hai de todo. E iso fai no Partido Popular en Redondela. O mesmo sucedeu co paseo da praia, o mesmo paseo sucedeu co paseo do Pexegueiro, que está sendo invadido de alguma maneira por actuacións que son agresivas para o entorno, e eu creo que isto é unha dinámica do Partido Popular, de utilizar este refugallo que debe ser tratado, e que supón un custo, pero que debe ser tratado polas empresas, pois utilízano rapidamente para recuperar sendas e camiños, e creo que é o sentido da moción, pero van a seguir facendo, Eu creo que aquí non vai haber dúbida, vamos a apoiar o sentido da moción, pero sospeitamos que non vai a ter ningún tipo de consecuencia, nada máis. Moitas gracias, señor Crespo. Coa falta de control que hai nas obras neste concello, porque se coñecen o proxecto da obra, a capa base tiña que ser de Zahorra. A Zahorra non son restos de refugallo. Tiña aquí a definición de Zahorra, pero bueno, creo que non o vou a decir. O problema básico é ese. Contratamos directores de obra que non controlan as obras, o goberno local do PP non controla as obras, porque se non se cumple o proxecto, quen debería facerse cargo de retirar este escombro sería a propia constructora. Non creo que o Concello teña que asumir ningún coste cando non se cumple co proxecto proxetado, valga a redundancia. Pero bueno, no paseo de Maceiras, a parte deste tema que é moi grave, pero xa é moi grave non pola falta de control brutal que hai aquí. Aquí, bueno, xa no meu ante Ricardo, Espírito Santo, Muro da Playa, Porto da Portela, Camiño de Costolla, Paseo de Maceiras, así, etcétera, etcétera, etcétera. Non hai control, non hai control. Pagamos, pero non controlamos. Esta moción, como ben dicen, vende fai bastantes meses, reparouse o paseo, non sei, non entendo, porque colecendo a moción, xa o Concello, o equipo de goberno, non reclamou a constructora que retirar este material. Non fai falta que esta moción veña a pleno, se xa conocen a denuncia. Eles deberían conocer tamén, que imagino que foron a ver como quedou o paseo despois das inundacións. A parte no Maceiras, nos en setembro puxéramos un registro pedindo certas melloras, pedindo certas explicacións. Por exemplo, nas pontes que se fixeron en granito gris, cando ali hai pedra de país, hai un ponte que é moi lamentable. Hai un ponte que tiña dúas pedras de pedra do país e metemos dúas pedras ao lado cuadradas, cortado o basto, de granito gris. O sea, rompendo a armonía ou a constitución tradicional. Isto está denunciado, se comentou, se volveu a meter por isto 2 ou 3 veces. E aquí, aos constructores, as que se concebos obras aquí, nin Dios se reclama nada. Creo que o problema básico é ese. Logo, a conciencia ecolóxica do Partido Popular, non vou a meter nese tema, bueno, un pouca risa. O que sí nos gustaría é que, se vamos a seguir facendo o tramo de Maceiras, que en vez de facer actuacións tan agresivas, é tan fácil, os ríos son un elemento vivo, non? Cando veñen inundacións cambian o curso, é tan fácil como desbrozar os marxes, nos sitios que é necesario facer pequenas actuacións, é que a xente pase. Non é necesario gastar en meter un bordillo de pedra, en tal. Sí, é grandes obras, pero realmente é un paseo natural. Non fai falta facer unha alameda, nin facer unha superpista. Nós estamos por esas opcións máis de acordo co medio ambiente. Esperemos que reflexionen e que nos siguientes tramos actúen así,
porque o mantemento sería mínimo. Sería Moitas simplemente gracias, desbrozar, sería simplemente desbrozar cada ano ou cada certo tempo ou tal, achantar nos sitios necesarios ou facer pequenas É actuacións. que se me foi o Sí, o vale, reloj. Ten vamos un a apoiar a segundo moción. turno. Ten un segundo turno. Señora Amoedo, ten a palabra. Alcalde, bueno, decir que varias cousas. A primeira, fala o señor Reguera de falta de respeto do goberno, moción do 16 de febreiro, si para vostede é prioritario o medio ambiente en Redondela, non entendo cal é o problema de que cando na xunta de voceiros se decide o orde das mocións, dende febreiro que vostedes non tiveran como prioritaria esta moción, xa di cal é o nivel de conciencia medioambiental que teñen vostedes. Esa é a realidade, a súa. A súa realidade é que o señor González di esta recuperación medioambiental que foi casi que forzada polos veciños, que durante décadas ocultados, ese parase ocultado. Pero por quen estaba ocultado ese parase, señor González? Quen gobernou durante 30 anos este pobo? Que pasou? É que o curioso de todo isto é que vostedes se esquecen de que teñen unha historia detrás. E a realidade é que tivo que chegar o goberno que ten pouca conciencia medioambiental do Partido Popular para, primeiro, facer un traballo de enanitos, de conseguir a cesión por parte dos titulares de todas as fincas para poder levar a cabo o proxecto e poder levar a cabo esta obra. Esa é a realidade. A realidade é que mentras vostedes estaban poltrados nos sillóns e non facían absolutamente nada, tivo que chegar o Partido Popular e empezar a poñer a máquina a andar, como di vostede, de facer obras, pero que polo menos se fai algo. Porque a realidade é que vostedes non facían absolutamente nada. Mire, vostede fala dun anteproxecto que costou 12.000 euros as arcas do Concello e que despois quedou nun queixón. Ese coste dese proxecto que vostede falaba era de 3 millóns de euros. É dicir, que non nos chegaban nin o que me queda a min de vida para poder facelo. En bancas e farolas gastaban vostedes 600.000 euros. E, por certo, non tiñan vostedes nin un só metro de terreno cedido. Esa é a realidade das súas, dos seus proxectos, si, estrelas, como o da Auditorio da Marisma, que logo nunca se chegaron a facer. Esa é a realidade de como gobernaba o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. E que é o que fai este goberno do Partido Popular? Pois miren, en xaneiro, cando detectamos as primeiras deficiencias, mantense unha xuntanza co contratista, o que se lle adxudicou a través dun concurso esta obra, é dicir, que non foi o Partido Popular quen fixo a obra, a fixo un contratista despois de gañar un concurso público. Ben, entón, o que fixo foi sentalo e explicarlle, entre outras cousas, que non estaba cumplindo con partes dese proxecto que estaba contratado. Entón, por unha parte se lle sentou aí, pero ainda non chegando iso, efectivamente, cando chegaron as inundacións e comprobamos o que había debaixo, se lle abriu un expediente sancionador, que teñen todos vostedes a súa disposición, pero que polo que vexo non miraron ni comprobaron antes de vir aquí a apoiar esta moción. A realidade é que hai varios informes da directora de obra, por certo, unha enxeñeira agrónoma que non dubido da súa profesionalidade, que ademais foi a directora desta obra e que estivo no momento en que viu que estaba sendo enganada polo contratista en riba de todas as deficiencias para comprobar que se levaban a cabo os cambios. Ben, é dicirlle que dende xaneiro xa estivemos con este tema e hai un informe que así o di. E hai correos electrónicos da directora de obra facendo as reclamacións pertinentes ao contratista. E houve xuntanzas nas que estivo o concelleiro de Medio Ambiente, a concelleira de Vías e Obras e eu mesma reclamándolle a esa persoa, entre outras cousas, que cambiara as pedras de granito polas de pedra de país, que era o que poñía o proxecto. Quero dicirles con todo isto que sí que se está en riba das obras, que sí que se cuida medioambientalmente o Val do Maceiras. E a realidade é que estaba completamente abandonado e houve que empezar de cero. E a realidade é que hai outro informe que tamén poderían vostedes ver, ademais do informe da secretaria, onde se fala de todo o que ten que facer este contratista que non fixo ben a súa obra, e onde fale, con respecto a fase 1, retirada de capa de material base inadecuado, entre paréntesis, contaminado con entullos.
reposición con lousas inadecuadas en Pontella, mellora do estado superficial das parcelas colindantes mediante a retirada de entullos, pedras e nivelado de superficie. Con respecto á fase 2, e a parte do remate das obras, retirada da capa de material de base inadecuado. Entón, se lle dá un prazo para subsanar. Unha vez feito iso, visto que esta empresa decía que retiraba o material e non lle avisou a directora de obras, se fixeron unhas catas e se comprobou. E despois de facer esas catas e comprobarse, se lle indicou que tiña que voltar a levantar e a sacar todo o engullo que tiña aí metido. É dicir, e despois hai un informe da propia directora de obra, enxeñeira agrónoma, que decía claramente que se habían retirado e como se habían retirado e todo o que se había feito. Eso teñen a súa disposición no Concello. O que pasa que hai que ir ali, miralo e traballar. Moitas gracias. Señor Reguera, ten a palabra. Eu utilizo, ademais teño que dicir que eu felicito o paseo, felicito polo paseo. Son o usuario, todos os días paseo por Maceiras. Pero teño que dicir que vostedes non pasean, é dicir, nin van. Non van. Porque no último tramo, e temos fotografías, no último tramo, o que dice vostede, os informes da capa base de non sei que, non sei quanto, o último tramo, ustedes permitironlle a esta empresa que últimamente fixo as obras de rehabilitación desa zona, permitironlle, por encima da uralita, do aglomerado, do cemento, botar zahorra. No último tramo. É dicir, pareceme increíble que esta, e agora vou a contestar, porque claro, isto, como non debatimos? Claro que temos especial interés por o medio ambiente, pero como vamos a debatir se no último pleno debatiuse unha sola moción? No último pleno debatiuse unha sola moción. E desde febreiro son coñecedores de como se estaba realizando esta senda peonil. Dende febreiro. E non fixeron nada. Non fixeron nada. Por exemplo, estaba no proxecto que a capa base este fora con un formigón aglomerado de uralita ao lado dun río. Estaba no proxecto? Pregunto. Porque se non estaba no proxecto, eu non sei que fai o concelleiro de Medio Ambiente, o técnico de Medio Ambiente, ou o alcalde, porque podían pasear por ali. Estaba no proxecto. Porque, primeiro, non é o mesmo prezo de que unha capa base de uralita, formigón, etc., algo que contamina moito, que de pedra. Non é o mesmo. Bueno, pois, o que costou a rehabilitación do novo foron 187.000 euros. Ademais dos 178.000 euros do inicio, son 365.000 euros que costou en total este paseo peonil. Pero que vostedes, fálame de aí de informes, pero por favor, vayan por ali, fagan catas, e verán que realmente a capa consiste do que estou falando. E é máis, non isto, porque insisten, ademais, porque podían ser recoñecer. Eu non sei como non recoñecen isto, señor alcalde, non sei como non recoñece isto, de verdade, ten que ir por ali, fan unha cata, leva un legón e sache un poquinho aquilo. É dicir, ten que ir por ali. É que me parece increíble que me estén dudando de mí desta historia que paseo todos os días por ali. É que me parece increíble. Bueno, pois, oye, eu creo que algo teñen que facer. Se non, isto vamos a denunciarlo a Aguas de Galicia. E van a ter que levantar todo. E quen se vai facer cargo de todo eso? A empresa, o Concello, poñer outros 100.000 euros para renovar esa zona que hai que sacar esa capa e volver a facela como é debido. Bueno, eu felicito, dou as gracias aos demais grupos da oposición que apoyen, e dicir a secretaria que é o último pero dicir que é o último tramo no que solicitamos, dice, a inmediata retirada da capa base que contén restos de formigón é aglomerado no último tramo do paseo peonil, porque os outros realmente están ben arranxados, nada máis.
No último tramo. En vez de Sí, no nos último dous. tramo. Bueno, no último tramo indo dende aquí. Sí, sí, sí. Falamos sí, sempre indo sí, dende... Sí, sí, entendemos. dende... Ben, Dende Ronda. señora Quintáns, señor González. Bueno, pois continuando un pouco co debate, pouco hai que decir de cal é o papel e a atitude do goberno do Partido Popular en canto á cuestión medioambiental. Tal é así que aquí a voceira do Partido Popular está desacreditando a seu compañeiro, que é o responsable de medio ambiente, que nós entendemos que debería ser quen defendera esta actuación. Está desacreditando a voceira do Partido Popular ao seu compañeiro de goberno, porque debería ser el quen dera as oportunas explicacións, que a veces hasta ten razón e todo, e ao mellor hasta nos convencía. Pero isto é un problema que o Partido Popular pois ten interno ou algo así e que xa non deixa falar a ninguén, non? En canto ao proxecto que había de recuperación do Val do Baceiras, era moi ambicioso, claro que sí, pero había que ter vontade política. Había que ter vontade política que vostedes non tuveron. O máis ben non é que non houbera vontade política, tuveron outros intereses electoralistas noutros lados e renunciaron a isto. Renunciaron a recuperar o Val do Baceiras. Porque, efectivamente, había un proxecto, pero os veciños e veciñas de Redondela decidiron nas urnas que se lle deron a oportunidade a Javier Bas. E a oportunidade foi un fracaso, porque xa solo este paseo, que xa haya que facer unha inversión similar á construción do propio paseo, a posta en marcha do propio paseo para recuperala con menos dun ano de tempo que pasa desde que se pon en marcha, pois claro, isto é un desastre. Dentro de 10 anos vai valer 1 millón de euros. Dentro de 10 anos vai valer 1 millón de euros. E aparte, a concellera do Partido Popular non quere saber ou ignora que é preocupante que ignore que o Val do Maceiras se anega todos os anos se anega. Que pasa que en Redondela hubo unha situación extrema, non só pola cantidade de auga caída, senón pola incidencia deste paseo e por outra cuestión moi importante que está incidindo estes anos, que é a cantidade de auga que está vertendo o túnel do AVE sobre o río Albedosa. E vostedes saben que existe unha cantidade importante de auga que se está vertendo todos os días e sobre todo no inverno. E iso é un problema que nos vai afectar tamén no futuro, non? E en canto á utilización do refugallo, é a liña do Partido Popular, porque están facendo en todos os lados. Eu me refería ao tema de Eidos, de Mañó, pero que no Pexegueiro, que foi unha obra con unha inversión pequena, pero un impacto social tremendo. Foi a recuperación dunha zona da marisma que os veciños, hoxe por hoxe, o consideran como unha bandeira do que é a recuperación medioambiental en Redondela. Bueno, pois ali vostedes deixaron que unha obra da Deputación botara refugallo, non fixeron absolutamente nada. O Bloque Nacionalista Galego exixiu que se retirara o refugallo dali, o que fixeron foi botar terra por riba. Botaron terra por riba. Entonces, isto que está facendo o Partido Popular, isto que estamos reclamando que se deteña, é o que vai a seguir facendo o goberno de Javier Bas en política medioambiental no futuro. Quedou clara a súa postura. Señor Crespo, ten a palabra. Que a voceira do Partido Popular bota en cara de que non traballamos, que existe un expediente. Home, se a moción do PSOE leva metida non sei cantos meses, a Xunta de Voces vai dicir, mira, que abrimos un expediente, o vamos a abrir para que consulten. Pero xa non vai ir a moción do PSOE. Es que, curiosamente, teño aquí un registro de 4 páxinas da nosa agrupación que está sin contestar, como é habitual en vostedes. Este registro é do 4 de xaneiro deste ano. E fai referencia a un registro do 18 de setembro de 2015 sobre as obras do Val do Maceiras. E son tan simpáticos contestando registros que nos expoñemos neste registro do 4 de xaneiro. Con data 18 de setembro de 2015, a presente agrupación de lectores realizou unha serie de peticións acerca de Senda do Maceiras, indicada a continuación, que foron contestadas remitíndonos aos proxectos dos tramos que se topaban en contratación. O proxecto justamente fora consultado previamente e de aí surdiron as dúbidas que se procesaron, non tivo lugar a contestación dada por respeto polo goberno local. Volvemos a procesar as dúbidas, asultamos un montón de fotos das pontellas, dos granitos grises, de todas estas historias que dixen antes, porque parece que non traballamos, pero sí traballamos. O que pasa é que ustedes non se dignan a contestar. E ora, que veñen aquí, co argumentario, temos un expediente, somos supermachotes,
Pois non, nos traballamos, o que pasa é que ustedes non contestan ou ocultan información na alcaldía ou cortan a información que se dá aos grupos políticos, que xa ten pasado máis dunha vez. Pero, aínda para a maiores, nun pleno, agora se vai a todo pleno, do 2 de setembro de 2015, rogamos que antes de comenzar as obras convidaran a todos os grupos políticos, tanto a nós como a oposición, a ver a zona, que se va a facer, que non se va a facer, para poder aportar ideas ou melloras. Pero claro, como ustedes son os maestros da clase, non vai ser que os demais somos tontiños, non vamos a mellorar nada. Por eso, usted non diga que non traballamos e usted, coñecemos este registro que está sin contestar desde xaneiro, está ocultando información, porque debía habernos dado acceso ao expediente. E máis, non foi falta ni o registro. Cando o Partido Socialista mete a moción, dicir, se isto se está facendo, retirar a moción, non perdemos tempo con isto, mira o expediente que estamos facendo a isto. É tan fácil, pero é moi bonito chegar aquí e votar por fora. Así que vamos a apoiar a moción e contesten os registros, por favor. E os que contestan, que veñan no momento, non que pasen en a alcaldía un mes ou dous retrasados, como é habitual. Moitas gracias, señor Crespo. Ten a palabra señora Moedo. Gracias, alcalde. Bueno, decir que, primeiro, para contestar xa ao señor Crespo, que o rexistro se lle contestou, se a vostede non lle gustou a contestación, ten un problema. Perdón un momentiño, señor Crespo, non ten a palabra. Así de claro, yo digo, perdón, señora Moedo. Señor Crespo, le llamo al orden por primera vez. Le llamo al orden por primera vez. É unha obra adxudicada. Señora Moedo, por favor. Señora Moedo. Señor Crespo, non está no turno de palabra. Repito, non está no turno de palabra. Vostede falou con libertad. Non minto. Vamos a ver. O lío o acaba de montar vostede, señor Crespo. Suspendemos o pleno 5 minutos. Pasaron os 5 minutos. Vamos alá. Señora Moedo, ten a palabra. Son 5 minutos. 5 minutos. Perdón, antes de darlle a palabra, bueno, pois se altera o orden normal do pleno cando un concelleiro pretenda facer o uso da palabra sin que se lle fora concedido ou cando lle fora retirado. Despois de 3 chamadas a orden, bueno, pois ten que abandonar o pleno. Se isto estou continuamente chamando a orden, ao final pois se desvirtúa o plenario que temos en Redondela e non é o obxectivo desta presidencia votar a nadie do pleno porque digamos que se autoexcluye. Non estou provocando para que a xente abandone o pleno. Repito, o orden das palabras está tasado e cada un ten que escoitar o que lle gusta e o que non lle gusta. E sempre dentro do respeto, que é os valores da democracia e que está neste regulamento recollido. Señora Moedo, ten a palabra. Gracias, alcalde. Bueno, continuando co que estaba dicindo, decirlle, como lle decía o señor Crespo, que as obras do Valdomaceiras son unhas obras que iniciou este goberno e son unhas obras que teñen un total cuidado co todo o que ten que ver co o Valdomaceiras en sí e medioambientalmente con esa zona tratando e por iso se fixo un paseo que fixo unha persoa que é experta en este tipo de proxectos e ademais é ela a propia directora e así se fixo para coidar que esta obra fose dunha maneira aceitada. E cando se detectaron esas deficiencias, o que se fixo foi por en man dos xurídicos do Concello un expediente de reposición e de sancionador á empresa que había feito mal esas obras para que o fixese ben. Insisto, hai un informe de suyo da propia directora de obra dicindo que todos eses restos foron retirados. Non teño por que dubidar da palabra desa directora de obra que ademais é unha persoa que neses momentos está representando o Concello de Redondela e está representando os técnicos municipais do Concello de Redondela. Decir ao respecto tamén, señor Reguera, que di vostede que agora pasea por ali todos os días. Gustaríame saber a min por onde ia pasear vostede antes, porque por ali non podía ir, era imposible. Non se podía un adentrar por ese paseo. Non sei se o que facía ir polo paseo da Portela, que en inverno é intransitable, pero o certo é que vostedes, o certo é que non sei onde estaba vostede, onde estivo estos anos atrás, cando se permitiron facer naves pegadas ao Valdomaceiras,
naves polas que tivemos que facer pontes para cruzar dun lado a outro porque era imposible continuar o paseo por unha única marxe. Esa é a realidade de Redondela. A realidade de Redondela é que vostedes durante moitos anos estiveron literalmente sentados nos sillóns sin salir a pasear, literalmente, e a realidade de Redondela é que vostedes durante moitos anos se esqueceron do Palma do Maceiras, do Pesegueiro. Falan vostedes do Pesegueiro, señor González, e recordarlle que pode vostede preguntarlle aos operarios do Concello onde se botaban todos os restos de obra cando gobernaba o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego? Pois nese Pesegueiro, no entorno do Pesegueiro. E cada vez que queremos facer algo ali ou plantar un árbore ali, non nace unha dereito. E sabe vostede por qué? Porque está cheo de escombro. Por non recordarlles o basureiro que tiñamos na zona da Marisma. É dicir, que non poden vostedes dar nin leccións, nin exemplos do coidado, do entorno e das zonas das marxes dos ríos. Esa é a realidade que ten Redondela, que durante moitos anos estuvo desgobernado, non gobernado, desgobernado, e se nota en materia medioambiental na que máis. É dicir, na defensa do meu concelleiro de Medio Ambiente, do noso concelleiro de Medio Ambiente, de que a realidade é que o mellor concelleiro de Medio Ambiente da historia de Redondela. E o está demostrando día a día. O Val de Maceiras é unha realidade. As cataratas en Reboreda, das que vostedes, por certo, das que vostedes devolveron un proxecto de 129.000 euros de subvención porque foron incapaces de leválo a cabo, esa é a realidade de quen gobernaba aquí e quen está gobernando agora. Evidentemente vamos a votar en contra. Gracias. Señor Reguera, ten a palabra. O importante é cando non se sabe de algo, pois botar unha bomba de fume, claro, para intentar escapar do que estamos debatindo hoxe en día. E non me extraña que os demais concelleiros e concelleiras deste pleno, pois chega un momento que se cabreen, porque claro, é dicir, hai que preparar os temas, porque non se pode vir aquí sin preparar as mocións no intermedio deste pleno que lle chega aquí a concelleira de Vías e Obras e dalle aí unhas notas de non sei que notas, pero realmente o que vostedes non pisan o terreno. Porque, en primer lugar, este paseo peonil naceu como unha alternativa a 555. Unhas declaracións de Arturo que hai, seguramente hai en algún periódico, naceu como alternativa. Que alternativa é? Porque podía ir pola marcha en esquerda. Por que non foi pola marcha en esquerda do río? Había que preguntarse. Había que preguntarse o por qué. O por qué non, digo, pregunto. Por que non? Claro, por que non foi por a que realmente sí que servía como alternativa para as persoas que viven nese lugar. Foi pola esquerda. Ou foi pola dereita, vindo pola marcha dereita. Si, non, sí, vostedes saben do que falo. E por que non foi? Bueno, e ademais, se vostedes eran coñecedores, que hai un informe da directora de obra, bien, hai un informe de obra, que se tiña que retirar os ¿retiráronse? Pregunto. Pero vamos a ver, el mejor concelleiro de la historia mundial de urbanismo, de medio ambiente de Redondela. Señor concelleiro, retirouse estes cascallos no último treito do paseo peonil? Retiráronse? Porque a directora de obra parece ser que mandou retirar e non se retiraron. Non se retiraron. E vostedes sabíano. E vostedes sabían, non? E quen vai agora, porque vamos, non, dígolle que vamos a denunciarlo, porque vamos a ver, porque estaba fácil. Retirarlo estaba fácil. Desde febreiro está denunciado. En prensa, denunciámoslo en prensa en febreiro pasado, denunciámoslo en prensa fai nada, e vostedes siguen, porque cando nosotros fai un mes, cousa dun mes, denunciámoslo en prensa, vostedes siguen coa obra. Sin decir, hai que parar, pero que estamos facendo aquí? Que barbaridade estamos cometendo aquí? Vostedes continúan. Fan caso omiso. Les dá igual. Ten tanta... A prepotencia tal que les dá igual. Dalle igual o que diga a oposición. Que máis dá? Ja, que máis dá? Claro, e agora atopamos que o terceiro treito está como está. E veremos, a ver, se vostedes non deciden de denunciar eso, pois teremos que denunciarlo a quen ten que denunciar. E en canto ás eso que decía vostede, que hai unha serie de instalacións, oye, denuncien,
Oh. No, pero vamos a Vale. ver, claro. Moi ben, quedou claro. claro. Claro, O pero es que debate- vamos a ver. O debate quedou rematado. O que está claro é que bueno, que eso, que por favor Moi ben. tomen as Pasamos decisións ao turno de adecuadas votación. a ese lugar. Abstencións? A favor? Ben, pasamos á terceira moción que